Que tal, señoras e señores? Son as 6:25 máis ou menos da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Chegou o momento do espectáculo gastronómico. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Sempre dicimos que as receitas, como todas as semanas, todos os días da semana, é cousa vosa da xente que está na casa que envía receitas ao noso Instagram, @avoltascoprato. Por favor, seguídenos e enviade máis receitas. Pero os cociñeiros, como sempre, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Mimá. Pero que presa tes? Para cociñar. Que vai ser para cociñar, ó? É para meterche. É que ves sempre, ahora ves lanzada, con xenio, con Hans, con ganas de repartir. Sempre vin así. Sí. Que pasa que me ves con outros ollos. Sí, vexote mellor. Claro. Mellorá desde que estás neste programa. Estou mellor, E xa nos hombre. coñecíamos de antes, Xulio Mato, como está? Pois aquí, cañotas. Cañotas. Bueno, señoras e señores, estamos estes días, non, de decembro, cociñando moitísimas receitas de cara ao Nadal, e hoxe non podía ser menos. Imos ver que nos trae José de Sillobre. Eu son José de Sillobre e vou vos dar a miña receta de langostinos á plancha. Nunha tixola ou nunha paellera boto un pouco aceite de oliva e aí boto os langostinos previamente limpias e sin antenas hasta que se doran 2 minutiños ou 3 e despois doulles a volta e cando están doradiñas pois sacoas e ese zume que queda na tixola aproveitámola, botámola por encima e está buenísimo para mollar pan. Ala, a superala. Eu sei que a directora do programa pediu que me deran amor, pero tampouco se tiña que pegar tanto a min, Xulio. O sea, non había necesidade, Sempre hai necesidade. Hai moita falta de amor. Hai moita falta de amor no mundo. E nós estamos aquí para repartir amor, para todo o mundo que nos ve todas as tardes na televisión de Galicia. Decía José de Sillobre que nos propón lagostinos á grella, que é algo Moi rico. É moi rico. Sí. Clasicazo. Sí, sí. Xa dixen unha vez aquí que un dos meus produtos ou dos meus pratos favoritos son os lagostinos á prancha que me fai a miña avó Leonor de Lugo todos os nadais. Así que non sei como podes mellorar isto, se é que se pode mellorar. Begoña. A ver, a plancha están vos. É que? Se un bo langostino está bo, fijo. Tiras o lagostino xa que se faga. Xa que se faga, Xa sí. está. Bueno, 2 minutos xa está. 2 minutos por cada lado, listos, non? O que Vale, faz é o carbón. Que volta llevar darte ao prato? Pois eu vou facer un langostino que queda moi vistoso, moi rico, que é un langostino en tempura e vamos a facer unha salsa agridoce. Así que para estas navidades vai nos quedar de maravilla. Gústame a idea. Xulio Mato. Pois eu vou facer en dúas texturas. Vou facer por un lado unha cremiña cas cabezas, despois un espetiño cas colas. Así, con un poquinho de aceite, un toquiño picante. José, Moi rico tamén. pídoche perdón porque ninguén vai facer a grella. Eu vou facer a grella. Sí. Sí. O espetiño, sí. Vale. Bueno, pero veña, a cociñar. Con quen marcho? Quen me quere? Ven, pasa. Vai para aí. Contigo. Ven para cá. Veña, vamos alá. Vamos a facer? Tes ananás, tes cervexa, tes de todo. Teño de todo. Mira, vamos a facer unha tempura. Vale. Entonces, vamos a facer unha... Primeiro vamos dicir que é unha tempura, porque igual hai xente na casa que non Unha sabe tempura que é unha tempura. é un rebozado finiño, vale? Que non vamos usar ningún tipo de levadura sin ser o da cerveza, vale? O que vamos a facer é que aumente un pouco ese volumen, pero xogamos ca cerveza. E neste caso vamoslle botar un pouquiño de vodka, que lle queda moi ben aos langostinos. Así. Menudo cóctel. Sí, ya nos tamén. Para Navidad vai ben. O sea, Vale. É un rebozado de Nadal, teñen que entender a xente da casa. Estamos Sí, en sí, Nadal, un pouquiño non, de alegría ao corpo. Hombre. Aí está. No, rebozado é o... Fariña de trigo, Vale. fariña de arroz. Fariña de trigo, fariña de arroz. Sí, A tempura mira, leva fariña de arroz, sí. ou depende. Podes facer solamente con fariña de arroz e quedará moito máis finiña. Neste caso, quero que faga unha película por fora así un poquinho grosa para que quede crujiente. Vale, podíamos usar tamén fariña de garbanzo, que lle queda moi ben, tamén, sí. Neste caso vamos usar arroz e trigo a partes iguais. Vale. E agora... 50-50. Exactamente. Moi ben. E agora o que vamos a facer é engadir un pouquiño de vodka. Aí está. A alegría do Nadal. Vai botar así bastante. Dixo... E agora a cervexa. Ai, Dios. Bueno, pois mira, é unha boa pregunta para a xente da casa, porque igual hai xente na casa que está dicindo Mima, pois eu unha vez boteille vodka a tal comida que fixen ou a tal receita. Pois chamade, tedes aí o teléfono da Voltas co Prato e comentades que tipo de receitas cociñades vos durante o Nadal, se fixestes lagostinos, se non, e se lle botastes vodka ou ron ou algún tipo de alcohol ao voso cociñado. Por favor,
chamade ao Voltas co Prato, porque como todos os días vamos repartir tamén cartiños, 50 euros dunha vez, 50 a outro, moi atentos e atentas ao Voltas co Prato que repartimos 500 euros esta semana. Case nada. Eu quero que vexas tamén é a textura, vale? Se fixeches filloas algunha vez, un pouquiño máis grosiño da filloa. Un pelín máis. Un pelín máis, ves? Cheiro o vodka, verdad? Cheiro a vodka e a cerveza. Estamos abrindo as ventas, mala cerveza. Ves, queda unha textura así, vale? E o que necesita isto é enfriar o máis rápido posible. Bótalle un xeos, xa que a vodka... E lle van. En serio? Hombre. Vale. E lle van 2 xeos. Vale, aí está. Así. E agora o que vamos facer é deixala na nevera hasta que teñamos a salsa Vale. e o langostino pelao. Perfecto, o sea, iso queda arrefriando. Arrefriando na nevera, xa con 2 xeos xa colle bastante corpo, pero despois que colle un pouquiño máis dentro da Pois nevera. mira, mentre che refría vou con Xulio, vale? Pareceme genial. Veña, vamos con Xulio Mato. Aí está. Hola. Moi buenas. Que tal? Pois moi ben. Mira, eso tiña aquí a base da miña cremiña, que é un poquinho de allo porro. Estás sofritindo, unhas non? cebolas, Un pouco. e un poquinho de allo con aceite de oliva. Vale. Entón eso, que vaya sudando, que se vaya pochando. Decías que ibas a facer como algo así ao aspecto, entendo que aí vas a atravesar, non? Sí, primeiro, pero con isto vou facer unha crema. Ah, vas facer a crema. Claro, con iso vamos facer a crema. Entón, que queremos? Que sude moito, que se faga despaciño, para que despois, para non tropar despois tropezos, non hai que queremos. Por outro lado, vamos a ir pelando O lagostino. o langostino e vamos a quitar a tripa, porque a tripa, o intestino. O intestino do lagostino. O intestino do langostino. Vale, perfecto. Moitas veces podemos tirar desde atrás e sale enteiro. Neste caso, se non nos sale, o que facemos é facemoslle un corteciño aquí. Ah, por eso cortan así. Claro, Cando que xa ves que non está sale, cortada é ves? porque lle quitaron así a tripa. Isto sempre é recomendable porque cando ten areas, ves, así sale enteira. Amigo. Cando ten areas, é onde están. Vale, entón, truco do Voltas co Prato. Mira, Non? se non nos A sale, limpar o lagostino. quitámoslle Primeiro a casca. Iba a dicir eu e a corteza. despois, moitas veces xa nos aparece aquí, podemos tirar, un pero, poquinho, vale, sí. Claro, pero rompe. Entón, facemos un corte todo o largo do lombo, E sacámola. vale? Moi ben. Está aí, Vale. xa nos sale aí. Aí está. Oye, Isto Moi- pode ser moi bo truco, desagradable, moi bo truco. Sí. que queda limpiño. Vamos a preguntar ao convidado, a ver Non se dá fixo traballo alguna e merece a pena. Faría algunha vez? Seguro Vamos que chamar sí. ao noso convidado de hoxe que pase, por favor, neste luns, José de Sillobre, un aplauso para él. Hola, Que tal, señor José, como está? hombre, cañoto. José ou José? José. José, Sí. é que non me quero trabucar porque despois dixo mal o nome e igual lle parece mal. nada, Nada. para nada. Vamos ver que está facendo aquí o noso queridísimo Xulio. Bueno, pois estou quitando a tripa aos Está facendo primeiro o traballo mecánico. para que non nos aparezcan areas, que en algúns casos van a aparecer areas. E non sei se ya quita, se non. Pero é algo moi sinxelo. Non. Ves, é que eu que lle Pero é algo moi dicía. sinxelo, paga a pena quitarlo porque así aforrámonos un disgusto Eu despois. quero quitar o que eu come. Verdad, é que eu normalmente, eu nunca yo quitei, quero dicir, eu sempre Pois comín así. eu nunca topaches areas nun langostino. Raras veces, Bueno, pois esas raras veces xa se evitabas desta maneira. Teño topado máis na navalla, sabes, nese tipo de navalla, Sí, marisco pero máis bueno, que... na navalla Sí, é máis temos, complicado, sí. porque a navalla, os bivalvos normalmente fan de filtro. Ah, claro, Entón, claro, por eso acumulan, por eso hai que depuralos. Vale. Puerro. Oye, José, botei tienes moito puerro, de cebola cociñar, e non? allo. No, Non. Pero os lagostinos sí. os lagostinos sí. Sí, sabes che ben. Sí. Pero a tua especialidade é facelos a grello ou sabes facer de máis A maneira? plancha, a plancha. Aí, na máis, así. Na máis. Na máis. O sea, simple pero efectivo. Exacto. Eso no Nadal É na paella. é na paella. A ver, Xulio, ti conta como vas, porque deste lado facer a grella tamén, facendo pero como un dándolle sofrito. unha voltiña, Dás José. unha voltiña, sí. Digo que Vou- deste vou- lado tiñas como un sofrito. Aí vou facer un sofrito, estou facendo un sofrito, perdón, para facer unha cremiña. Despois vou facer un espetiño deles xa pelados á plancha para colocar encima dese sofritiño. E vamos a acompañar con unha rebanadinha moi finiña de pan tamén. Boa pinta. Eu penso que che vai gustar, é un entrante moi
moi chulo e moi resultón para este Nadal. É un entrante, ademais, que podes facer cos pequenos da casa. Home, claro. Quer dicir, si Sí, tes polos agora... aquí como estou eu agora, embadurnarse Sí. de langostino, encántalle. Sí, aos pequenos, Claro. os cativos e as cativas. Sí, sí. Non? Sí. Entón, ti ao mellor tes os cativos na casa e dis, oi, mira, bótame un gamao coa cea de noite boa, ou coa comida de Nadal. Claro. Pamba, polos a pelar Pois xa está. lagostinos e limpar o intestino do lagostino, xa está. Non? E pasa Home, bomba. Hai que ter paciencia. Hai que ter No, paciencia, pero eso é mira, certo. mira, Sí. logo, eu Eso é xa teño certo. unha ración lista, o sea, É home, que- se seo de 50 na casa hai que ter Hombre. máis. José, vamos ver a Begoña, a ver como está. A ver, Begoña, conta aquí, porque ela vai facer unha cousa, vou dicir, Vou facer un interesante. entrante riquísimo. Vai-te Riquísimo. encantar. Sí. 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 Vamos a empezar ca salsa, vale? Ah. Un poquinho de aceite, douramos o allo. Vemos que ten un dourado moi finiño, que non está... Así, para min está perfecto. Vale, ahora vamos a botar piña. Vamos a facer unha salsa agridoce. Vais a langostino en tempura. Para. José acaba de botar aí a nena, se acaba de botar. Mira, a ver, espera. A ver, mira para mí. Mira outra vez para mí. Eso é de estragar os langostinos. Sí non? crees? Sí. Non, Pero non, esta é unha salsa para acompañar. Ah, Quen quere bueno, acompaña, quen non quere acompaña. Claro, xa, Pero xa poñendo ben É moi rica, hai que probar cousas novas. Vale, Este é para probar cousas novas. Probaremos. Vamos botarlle un poquinho de sal. Xa, esta piña. Ti mira que montou Xulio o día que lle botou a zorza e a piña, imagina que podes montar ti Sí. con lagostina. Xa verás que rica queda. Porque Eu isto non é nada. riquísimo. Vale, Ahora vale. temos isto aquí e vamos lle botar un pouquiño de maicena. Aí. Así. E vamos ir engadindo os nosos líquidos. Vale. Deixamos cociñar un chisquiño e agora engadimos coñá, Xa lle metiches polo outro Aí. lado vodka, agora coñá. porque é unha Navidad un pouco borracha. Eso... Listo. Vale. Entonces, Vale. ahora botámoslle o zumo de piña, máis piña. máis máis piña. piña, concentrado de tomate. José, mira, mentre ela siga aí botando do seu, vouche facer unha pregunta. Dime. Agora mesmo eu creo que no 90% das casas de Galicia están mirando mal a Begoña. Sí. Sí, viste? Entón, ti que estás aquí, que dis? Non me vou pronunciar. Probo despois. Porque a veces... A veces sorprende. Sí. Falou José de Sillobre e falou ben. E o zumo dunha laranxa. Mais aínda por aí, Aí vale. vai. Vai ser dulce, eh? Ainda me falta, cañotas. Xa veremos. Mira, zumo dunha Xa laranxa. veremos. Bueno, José, tenche que pedir que vayas á zona de sufridores, a sentarte ali na cadeira. Vou cos de Sillobre. Sufrindo co 12, coa xente de Sillobre. Un aplauso para Muy José, que bien, está connosco gracias. cociñando. No voltas co prato. José, que ten que estar alucinando co que está facendo o Xibegoña no voltas co prato. Imos ver a quen temos do outro lado do teléfono. Creo que é Lola. Lola, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, que tal? Moi ben, de onde és ti? Eu son de Valgas, De estuve Valga. outro día aí. É verdade, é certo, de Valga. Tedes aí creo que é un Belén moi chulo, non? En Valga. Sí, moi Ves. chulo, moi chulo. Ves, xa o sabía eu. Oites, que che parece a salsa que está facendo Begoña Vázquez hoxe? Pareceme moi ben, sabes por qué? Porque eu uso bastante coñac e eso. Ah, polo coñá, non pola piña nin a laranxa, non? Polo No, coñá. a piña como de postre. Ah, vale. O importante é o coñá malo vodka, non? Exactamente. Bueno, Lola, por outro lado temos eses espetos que está facendo Xulio. Como ves eso? E vexo os dous estupendamente. Sí, están para comer. Gracias, Lola. Sí, o que pasa é que claro, que lástima de non estar aí para probar. Home, todo non se pode ter na vida, Lola, tampouco, Entendes? É que Sí, xa. é así. Bueno, ti quen crees que vai gañar hoxe? Ai, non o sei, meu reino. É como di o señor, habería que probar, chico. Claro, desde aí desde a casa, ni no cheira, ni no probas, que desastre, verdad? A ver se inventa unha tele que pasa o loriño para acá. Eso vámola patentar nós, os da voltas co prato. A tele que cheira. Vamos ser. Sí, pero bueno, teñen os dous moi boa pinta, A verdade é que sí, Mándoche un bico xigantesco e nada. Se non nos vemos antes, feliz Nadal, Lola? Outro para vos, Veña. e suerte aos cociñeiros. Chao. Feliz Navidad. Hasta Chao, logo. chao. Feliz Navidad. Chao. Que maravilla, Xulio. Como vas cos teus espetiños? Pois moi ben, mira, xa estou poñendo o último langostino. Anda furando, É un señor espeto, É un señor espeto, É unha... Sí. Sin laranxa, sin vodka, non lle fai
Oh, papelalos tamén, Non lle co fai coñeches. falta. Non lle fai falta. Sin Rápido se facía. laranxa, sin ananás, sin coñá, sin vodka, pero ao espeto. O espeto. Que sempre nos prestan. O espeto. E a nosa queridísima Begoña, como vai co Eu quero súa... dicir que rematei salsa botándolle especial? un pouquiño de vinagre e tomate concentrado, vale? Moi ben, despois da carga que lle meteches. Sí. Home, é unha salsa que hai que levar, ten o seu tempo. Bueno, que se vai cociñando a salsa agridoce Sí, de Begoña, e mentras exacto. tanto vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, porque os lagostinos son tan propios destas datas como os Reis Magos, e son obrigatorios en moitas mesas galegas, sexa Noiteboa, Nadal ou fin de ano. Evidentemente, hainos de moitos prezos, e non é o mesmo mercados frescos que conxelados, pero xa vos adianto que o máis importante é saber cociñalos. E sí, a tendencia en Galicia é cocelos demais, somos así, como facemos cos grelos ou co peixe. Non son eu de impoñer nada, pero probade a cociñalos brevemente. E ollo, que teño un truco infalible. Vos poñideos en auga fervendo e segundo boien, xa os ide retirando da pota. Así cada un deles quedará no punto xusto. E xa, para nota, a refrialos en auga salgada con xeo. Entrar e sair, Así interrompemos a cocción e conservan o seu punto. Se despois queredelos acompañar de salsa cóctel ou mollalos en champaña, é cousa vosa. Outra opción sería probar as receitas dos nosos cociñeiros, pero vos veredes, en calquera caso, os lagostinos van a estar riquísimos porque son moi propios de Galicia e gustan en todas as casas, Begoña, incluso con ananás. Incluso, incluso. E logo nos 80 o cóctel de piña con gambas. Eso é Langostino. certo. Digo eu que, claro, metendo o que metes na túa receita, Sí. eu creo que é obligatorio preguntar por ela. Pode ser que sí. Vale, vamos alá. A quen se lle pasou pola cabeza? Quen tivo a maravillosa idea, a estrategia infalible para ganar o a voltas co prato de botar piña na súa receita? Begoña. Fun eu, Begoña Vázquez. Tedes aí o teléfono da voltas co prato, por favor, chamade, podedes gañar 50 euriños que veñen ben de cara a esa cesta de Nadal e de Noiteboa. Veña, adiante, chamade, por favor. E agora voulle preguntar que fai. Me está extrañando. Que Mira, faz? estou Ah, o limpando. mesmo que Xulio. Estou limpiando e agora vou nos petar. Pero vou nos petar de diferente maneira. Cara Vou arriba. no clavar así e deixolle sempre o cachiño este de aquí. O teu está teso. Deixolle aquí un pouquiño porque vou clavar despois para emplatalo, vou usar algo guai. Ah, son... Para, Xulio. Saltou a noticia. Vai por ti. Tamén fai espeto, Mira. Tamén fai espeto. Mira. Espetito. Espetito. Mini espeto. Fai espetito. Mini espeto. Vamos a sacar a tripa. Cheira moi ben, por certo, que estás pochando aí, Xulio. Hombre, Sí. no, xa teño pochao. A recende que dá gusto, a ver. Mira, Déxeme ver. xa lle botei aquí como desas cabezas e as cascas do langostino. Fixeches a clásica túa de... No, ainda non, vou Ainda a non. facer agora. Pero bueno, Ai, ai. é igual, aquí non me fai falta porque vou no triturar. Ah, vale. Entón xa vai soltar todo de vez. Vale, entón vamos a botar un poquinho de brandy. Ti tamén. Pero eu brandy solo, E solo lume. quero... Sí, pero non sei se irá porque o mechero non vai moi ben. Pero igual, deixamos que se evapore. Verdade, hai que intentalo. Que no, ti sin lume non és ti. Pero teño a man mollada e mollei a pedra do mechero. Entón non vai. A ver se me vai. A ver se vai. A ver se me vou prender. Ah, sí, mollache. Vai. No, está mollado. Está mollado. Pois Van. é igual. Non pasa nada. Entón, botei aí un poquinho de brandy, deixamos que se evapore. Un poquinho de tomate concentrado tamén, para darlle un pouco de color. Vale. Entendo que ti despois quitas as cascas máis das cabezas, non? No, vou no triturar todo e vou no coar. Como todo. Sí, Vas vai todo. triturar as cáscaras Claro. das cabezas, todo. Todo. Ca Todo por verdura e dentro. con todo. José, José, eu non sei como ves isto, pero Esto que- unha botalle piña, laranxa, outro dixe as cáscaras. No, pero despois vou no coar. Sí, vale. Mira, e aí botamos vale. un pouquiño de auga, porque xa temos aí bastante concentrado de sabor cas cabezas. Ao final dá máis É unha peladas, crema pero moi teño que comer moi as rica cascas. para facer un Que dis? piñeiro. Espera, que non sei que dis, José. Ao final dá máis peladas, pero teño que comer as cascas. Exactamente. Dantes peladas e tes comer a casca igual. Bueno, oiche, Xulio di que a casca o que hai dentro da casca da cabeza que é o que mellor sabe. Ah, bueno. Claro, eso dalle todo Así sabor. que vai saber, ao mellor está espectacular. Por eso chupan as cabezas. Aí está. Bueno, entón isto telo aí reducindo, non? Un pouquiño, aí fervendo, Eso, no, e agora voulle botar un poquinho de nata e simplemente que ferva un par de minutiños e vou no triturar. Este é un entrante moi rico e podémolo facer con toda a parafernalia despois da brocheta tal ou simplemente unha crema. Vale. E xa temos aí un entrante Xa pode estar boa, estupendo. Xa pode estar boa que está alucinando o noso convidado de hoxe. Vou ir pala porque Begoña ten que responder esta pregunta. Vamos alá. Hola, Antonio de Arteixo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Antonio, ti algunha vez, dime a verdad, na túa vida algunha vez viras a alguén utilizar piña e laranxa cos lagostinos? Nunca, é a primeira vez. É a primeira vez que o ves, non?
Sí. Sí. Xa, entón supoño que sabrás a resposta da pregunta. Home, eu penso que aquí vai usar a piña que é vergoña. Xa, pois xa non xa fago, non. Quen usa piña na súa receita? Vergoña Vázquez. Bueno, veña. 50 euros. Que marchan para Arteixo. Oiches, tamén che digo unha cousa. Ahora, como estevo, cálanos a todos. Home, vindo de vergoña, non cabe duda que vai estar bo. Ti crees que vai estar bo, verdad? Eu sí, eu penso que sí, Gracias pola confianza. Mira como está rebozando aquí. Ademais, o rebozado antes levaba cervexa, Vodka, fariña de trigo fariña de trigo e fariña de arroz. e fariña de arroz. Antonio, que che parece isto? A ver, a mí pareceme que a cerveza e co vodka que, a ver, vos non estarán, pero alegrar van a alegrar, Home, esperemos que estean boas tamén. Home, sí. Bueno, moitísimas grazas por chamar. Mándoche un bico xigantesco, vale? Vale, igual, Veña. outro para vos, gracias. Chao, felices festas. Chao. Igualmente. Mira, cañota, xa está. Mima, aí está. Xa está fresquiña. O rebozado. E que pasei? Embrochetei os langostinos. Sí. E agora vou no pasar por a tempura que está. Ves que viciniña está? Sí, é moi Que fina. maravilla. E agora teño aquí este... O aceite de xirasol, non? Sí, quentiño. Sí. E agora que vamos a facer? Escurrímola ben, Pa dentro. Pa dentro. Bueno, este rebozado eu creo que a xente da casa ten que anotalo, Por favor, probade para esta noite boa pro Nadal porque este rebozado pinta moi ben, Eu, de verdad, os que sobren, pa min. Que sobren pa ti, sí. Vale, veña. Veña, sí, Hoxe non? douchos. Hoxe darmos, perfecto. Veña, sí. Porque hai que agora tes que quedar Xe ben ca tua portaste receita. ben, Sí, hoxe porteime ben. Non van sobrar moito, xa No, verás. xa verás, non creo. Pero bueno, sí que é verdad que é un rebozado curioso e que o Sí. aspecto está moi ben. Imos ver se está tan bo como aparenta. Mira, ten que quedar así. Ten que pingar. Vale. Isto para fritir 2 minutiños e estamos listos. E xa está. Sí. Aceite de xirasol, non? Sí, aceite de xirasol. Nada máis para fritir. E o aceite este que temos hoxe aquí, podémoslo reusar. Claro. Sin Porque son problema 2 ningún. minutos, non che vai 2 coller minutos, sabor, no, nin nada, non? Nada. Vale, perfecto. Perfecto. Pois mira, mentras vas sacando iso, vamos con... Que solío mato. Bueno, mira. Que solío... Solío... Mira. Que ben, Xulio. Mira, eu aí xa Salta. xa Salta, que botei non mancha. Escamas de sal. o meu espeto, Escamas de sal. e un poquinho de allo cru por riba, Vale. Que despois- Por que o botas en cru así? para que se nos faga cando lle demos a volta. Perfecto. Moi ben. E xa poñemos tamén na mesma plancha o noso pan. Vale, que se o noso vaya- pan. Eso non é a pan, que se vaya eso... fritindo. Son 2 tostiñas de pan, Tostiñas. Cañete. Pa que? É Pa un empurrar. entrante, non seas enchedoiro. Pa empurrar, Mira, nada máis, pa empurrar. E aquí xa triturei, mira como queda. Xa triturei a cremiña Esto cas quero cascas velo. e con todo, vale? Aquí están as cascas e todo, pero entón ahora imolo coar. Vale, esto vou coller eu, vale? Vale, Veña. pois veña. Tiralle aí. Baixa para baixo para non salpicar. Vale. Xulio Aí. mato metendo cáscaras. Pero abaixo non cae ningunha. Vale. Para iso temos o coador. Vale, unha crema que fixo Xulio, Mira, recordamos, levando, recorda aí a así. xente a crema. Que levaba Mira, a a crema leva cebola, Cebola, allo, allo. cascas de Cascas de langostino. cascas de langostino, Que é o máis saboroso. as cabezas, un pouco de nata, tomate concentrado, un pouquiño de brandy. Mira, é moito amor. É moito amor, que é o máis importante sempre, na cociña e na vida, o amor. Eso, Aí está. Mira que truco máis bo, ves? Axudámonos ca varilla. Ajá. E así xa se nos coa. Isto está super rico, mira como arrecende, Sí, é verdad. Que ti eso no dis, pero aquí No, arrecende, a recende moi ben. Hai que dicir ao neno que está... Que ten... Claro, aquí solo arrecendo de Begoña, o resto non. Tío, No, de o mí non público dixo vai nada. votar a isto, E ahora? Buah, como non se vai votar? É imposible Mira, que a xente non se ahora vote isto. Damos ya a voltiña aí, É que é mira que imposible. pintaza ten o espeto. Maravilla, maravilla. Fixadevos esa plancha. Tentino con que non se queime. No, non se queima. Tranquilo que non se queima. Eses allos non me importan, me importa que non se queime isto. Tá, escoita, acábame de dicir, o director está chamando a xente preocupada por se che queima a comida. Non se queima, non. No, en serio, Dixo, temos 3 chamadas para o concurso, para que non se lle queime. En serio. Que simpático estás Estou hoxe, simpaticísimo. Pa ser luns, Notase que é luns, Notase que é luns e tú en festa o sábado. Pa ser luns. Begoña, a ver, sácame iso. Hola, que chulo. Mira que chulada. Sí, sí. Mira que douradiño queda. Sí. Ten un rebozado moi finiño. Pero ten un rebozado fino porque mola, Finiño. porque ás veces pides algunha tempura e Non pode ser moi gorda, Claro, non no, pode no. ser gordo. Tense que ver. E sabes Tense que que ver. non está queimado. No, home, tamén, a Non ver. está queimado, Se estou aquí facendo solamente isto, xa jodería que se me queimara. Vale, vou falar co Listo. público mentras tanto a ver que nos contan das recetas que están vendo hoxe. A voltas con pratos. Veña, vamos para lá. Antes de nada, temos que preguntar ao noso convidado de hoxe, a José, porque José probablemente siga igual de sorprendido ou máis que antes, José, ou non? Sí, moito máis. Querido amigo, Onde estás? estou aquí. Como estás? Ben, Estás sorprendido aínda?
Sí, Pero pa ben ou pa mal, pa ben, pa ben. Ah, Pa ben. se dicía, se é pa mal. De todos os xeitos, eu creo que Begoña, que a idea que tiñas ti ao principio, creo que remontou un pouco as túas expectativas. Eu creo que sí. Sí. Eu creo que sí, Agora que che queda? Agora esperar a probar, a ver. E ti cal crees que vai estar, Margo? Non sei, non sei. Bueno, Non me arriesgo. Non me arriesgo. non te riscas? No. Vamos a preguntar tamén á veciña que ten aquí. Hola, que tal? Como se chama? Chámame Lola, Lola, de onde ven? de Perlillo, pero veño co grupo de Sillobre. Coa xente de Sillobre, Efectivamente. Vale. Voulle facer a pregunta máis difícil de todas, a máis dura, Está preparada, Lola? A ver, Vostede cree que se lle queimou a cociña a Xulio ou non? que va. No? No. A comida, E ademais o olor que ven non é de queimar, Non. é de comer. Nin é de Begoña. É de rico. Claro, non é É de... de rico como non o noso querido Xulio. Non é de queimar. Iso se estivera queimado, lía de outra maneira. Ah, como se Claro. nota que sabe vostede de Gracias, cociña, Bueno, algo sei, pouco. Tengo que aguantar eso todas as tardes, eu. Un aplauso para o público que temos hoxe con nós con a Voltas co Prato, que son maravillosos, están todas as tardes con nós, que un aplauso para vos. Gracias, gracias. Vamos con Xulio, home. Vamos con Xulio, que eu é verdad que me meto con él, pero métome con él porque me cae ben. Claro, Entendes? claro. Porque non eres unha persoa aburrida. Entendes, claro. No, pero ti terme aburrido, Pues mira, vamos a botar a cremiña. Ai, a crema, a verdade, ten un aspecto Vamos nos axudar un cordonciño de aceite de oliva. que chulo queda. Eh? Sempre queda moi ben. Sí. Un pouquiño de... Isto puntúa, Xulio. Home, claro. Isto puntúa pa ben, Especial, claro, o Digo amor, yo. o amor notas en toda a comida no sabor, pero na presentación é onde máis se ve. Pon polo outro lado, que por aí está un pouco queimado tostado. Que non está queimado. Que non está queimado. Que cansino. Está berrando a xente, pero de queimado nada. A xente no público, de queimado nada, Non me está queimado. Mira, vamos a poñer aí para que Mira se que vexa o chulo, pan. Xulio. Un aplauso para Xulio. Mato, por favor. Eu creo que isto que estás aquí merece unha pregunta. Dígame. Veña, vamos coa pregunta de concurso. Quen cociña hoxe crema de lagostinos? Eu, Xulio Mato. Tes currao de... Xulio Mato. Xulio, si nos din Xulio Mato, gañaba automáticamente xa o Vale, concurso. é con Si din Xulio tamén. No, pero se din Xulio, Tamén. xa, ganadísimo. Claro. Vale. Vale. Quen cociña crema hoxe de lagostinos? Eu, Xulio, Chamade Xulio ao Mato. Voltas co Prato, por favor, e podes gañar 50 euriños. Vamos con Begoña. Veña. A ver, Bego. Bego xo. Eu xa terminei. Bego xo deixou aquí. Polo tanto, temos que chamar ao noso convidado. Que veña, por favor, José de Sillobre. Un aplauso para él. Ai, que lle tiras todo a Begoña. Que me Aí queres vai. tirar o meu plato? Veña por aquí, José, por favor. Colóquese aí na zona de probar, aquí diante. Aquí. Aquí. José, antes de nada, primeira impresión. Como ves as presentacións? Vexo as ben, vou probar, a ver. As presentacións moi ben. Tamén eres duro, Os dous, Eres duro, vexo as ben, quero probar. Sí, sí, sí. Bueno, pois chegou o momento da verdade. José de Sillobre, por favor. Moi ben. A probar a comida no Voltas co Prato. Non queima, non? Vamos alá. Non creo que queime. No. Recorda que tens que probar tamén a salsiña, Oh. Que mala cara lle puxe. Vamos a repartir cartas, veña. 50 euros en xogo. Pablo, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Pablo de Viveiro, non? A probar as. De Mondoñedo. De pero Mondoñedo? Residente en Viveiro. Residente na Mariña, moi ben. Sí, señor. Xulio, mato, non mates a naide, Oiches, Pablo, por 50 euriños, quen cociña hoxe unha crema de lagostinos? Xulio Mato. Vale, 50 euros. Unha cousa, para comprar tartas na Alianza en Mondoñedo. Dime. Para comprar tartas de Mondoñedo na confitería da Alianza. Oiches, eres moi listo. E para comprar queixo en Arzúa, non te fastidia. Vale. Bueno, Tamén. Oiches, moitísimas grazas por chamar. Tesme que dicir quen crees que vai gañar hoxe. Pois está a cousa moi reñida, eu teria que ir probar aí, Pois xa sabes o que tens que facer. No, calquera dos dous, no, impresionante, No, un nivelazo impresionante. Oiches, xa sabes o que tens que facer, Pablo, vente un día por aquí. Pois xa sabedes o meu número e vou encantado. Pois xa está, queda feito, un bico xigantesco, vale? Veña, vosotros o mismo. Veña. Un abrazo. Chao. Chao. Que fenómeno, Bueno, vaya fenómeno, José, Sillobre. Está nervioso, ahora xa lle cambiou a cara. Están os dous moi ben. Ai, pois espera, que che vou facer a pregunta. José, de Sillobre. Este luns cociñamos moito e ben.
Pero, quen gaña o Voltas co prato do día de hoxe? Pois para min vai a ser Julio. Xulio Mato! Co seu Agostino aspecto. O dulce non me... O doce non che... A piña sigo dicindo igual. Ah, o sea, que ela foi polo doce e aí foi onde pinchou contigo. Sí. Bueno, pero animaches a probar, que é o importante. Non me garda rencor, non? No, sí, home, que va. Bueno, moitísimas gracias por vir, foi un placer terte, vémonos na próxima, vale? Veña, señoras, señores, nós marchamos, quedan agora coa actualidade de Hora Galega, pero mañán hai máis que anda aí, hai máis a Voltas co Prato. Chao, ata mañá, sigan aquí.